Ola boas, eu son Lidia Lestegás e podedes lerme na miña páxina lidiacigüeña.com. Hoxe gustaríame falarvos das copas menstruais. Por que quería facer este post? Pois porque creo que está pasando o mismo coas copas menstruais que pasaba fai anos cos tampóns. Eu cando empecé a menstruar tiven que enfrentarme a un montón de prexuicios polo feito de querer empregar tampóns para lidiar cas miñas menstruacións. Dende que non son para mulleres que non mantiveran relacións sexuais, que non son para mulleres que non tiveran fillos. Por suposto que é unha cochinada. E agora que a meirande parte da poboación femenina xa coñece o que son os tampóns e moitas mulleres os empregan, parece que temos os prexuizos coa copa menstrual. Entón, hoxe vamos a falar un pouquiño de que é a copa menstrual, de para que sirve, como se utiliza e de eses mitos que podedes ter na vosa cabeza, pois como que é unha cochada ou que non é para mulleres que non tiveran fillos. Para empregar un tampón fai falta entrar en contacto ca nosa zoa xenital, ca nosa vulva, máis que se empregamos unha compresa. E ca copa menstrual volve a pasarnos o mismo, hai que entrar en contacto ca nosa zoa xenital e ca nosa vulva aínda máis que o facíamos cos tampóns. E a verdade é que creo que aquí é onde nacen a meirande parte dos tabúes. Porque, por suposto, todas sabemos que eso de mirar que o que temos entre as pernas é unha cochinada. Pois non. Igual que sabemos que o que temos nos pés e que o que temos nas mans, está ben saber que é o que temos entre as pernas, porque é noso. Así que antes de empezar a falar propiamente da copa menstrual, quero animar a todas as mulleres a que vayan ao baño, coñan un espello e comproben que o que hai por aí é que vexan como é a súa anatomía xenital, que é unha parte delas exactamente igual que son os brazos ou as pernas. E dito isto, e antes de empezar a falar da materia como tal, gustaríame darlle as gracias á farmacia de Antonio Ulloa de Foz porque me facilitaron os modelos que vades a ver agora. Traio-vos dous modelos, estes dous modelos. Cada un ten un tamaño distinto, este tamén o teño noutro tamaño, despois ensino-vos como son as diferencias e explicareivos tamén por que hai distintos tamaños de copas menstruais. Este é un dos modelos que me prestaron na farmacia de Antonia Ulloa. Como vedes, ten un reborde que nos sirve para evitar as fugas. E a verdade é que todos os que estiven empregando hasta ahora, as copas que empreguei hasta ahora, non tiñen este reborde, pero entendo que é un extra de seguridade. Ten unha base, que é onde se recolecta a menstruación, e un tallo que nos sirve para retirar a copa menstrual con maior facilidade da vaxina cando precisamos vaciala. Este outro modelo non nos presenta o borde antifugas, pero presenta a vantaxe de que nos permite doblala e repregala para facela pequeniña. Queda así e pódese levar cómodamente no bolso. Este trae unha fundiña para poder levala no bolso. Dicirvos que estes dos modelos son dunha marca en concreta, que non teño ningún problema en comunicárvola por privado, pero que non vou a facer publicidade de ningunha marca concreta porque considero que cada muller ten que escoller a marca que máis lle guste en función do que ela esteña buscando e do presuposto que teña. Estas concretamente a min valeronme, bueno, a que comprei merquei eu, que decidín renovala, costoume 30 euros, pero sei que as hai incluso por 8 euros. Teño compañeras que conseguiron con unha copa menstrual por 8 euros. Entón, isto vai un pouco en función dos gustos e das necesidades de cada unha. Como vedes, estas dúas copas son de cor rosa. E, independentemente da cor, o que sí que recomendo, isto sí que xa é unha opinión persoal, é que escollades copas con cor. Por que? Porque hai copas que son transparentes, que co uso, a pesar de que as limpies perfectamente e estean higienizadas correctamente, van adquirindo unha tonalidade amarillenta que, aínda que non implica que haxa suciedade nin haxa bacterias, é totalmente normal. A vista sí que pode impresionar que como que está sucia e podenos levar a desbotala antes de tempo. Sin embargo, con estas de cor, pois como non collen cor, como xa teñen o seu propio cor, isto non nos pasa. Como se coloca? A copa menstrual colócase na vaxina, pero nunha zoa máis inferior que os tampóns. Isto pode implicar que, sobre todo ao principio, nos resulte un pelín incómoda a hora de camiñar ou de facer deporte, e ten moito que ver con ese tallo do que falábamos antes. Se ao colocar a copa menstrual notamos na zoa da vaxina unha molestia, é moi probable que seña porque o tallo é demasiado largo. O tallo pódese cortar. Como podedes comprobar, o tallo trae unha serie de marcas. Poderíades cortar a ras da última de todos para que vos sexa máis cómoda a hora de empregala. Antes de colocala debemos de lavar ben as mans con auga e xabón e, sobre todo, antes do primeiro uso, aínda que normalmente veñen nun envase estéril, debemos de fervela para evitar calquera risco. Para fervela empregaremos unha pota normal e corriente con auga da billa e durante 5 a 8 minutiños deixaremos que ferva a copa menstrual dentro dese auga. Por favor, non engadades ningún produto, nin lixivia, nin alcohol, nin amoníaco, nin absolutamente ningún outro produto que se vos ocurra, porque coa auga é máis que suficiente e podemos dañar o
material, a silicona médica da que está fabricada a copa menstrual, provocando danos que nos impidan disfrutar de todas as vantaxes que ten a copa menstrual e favorecendo que as bacterias finalmente se adhieran ás súas paredes. Unha vez transcurridos eses 5 a 8 minutiños, podemos sacala e xa podemos introducila. A miña recomendación é que, sobre todo as primeiras veces para introducila, o fagamos cando está lixeiramente humedecida, porque así está máis lubricada e fainos menos daño ao ser colocada dentro da vaxina. As posturas que podemos adoptar para colocala son as mesmas que a hora de colocar un tampón. Recordar que a dirección debe de ser hacia o coxis, hacia detrás, hacia o culete, e as posturas, pois iso, ben sexa sentada no bidé, con unha perna encima do váter, de pé, cas rodillas dobladas, un pouco en función da nosa comodidade, pero como viñamos colocando os tampóns normalmente. Así mesmo recomendo empregala por primeira vez cando estamos nos primeiros ou últimos días de regla, cando o fluxo menstrual é menor, para se temos calquera fuga, que o accidente, por decirlo de alguma maneira, sexa menor. Ou empregalo utilizando un salvaslips as primeiras veces, porque como empezar a utilizar tampóns, pois requiere certo entrenamiento e requiere certa práctica. Temos diferentes formas de colocar a copa vaxinal. Algunhas das formas de doblalas serían en forma de C. Despois suxeitaríamolo pola base para colocala e así a introduciríamos dentro da vaxina. Podemos doblala, por exemplo, neste modelo, como se fora un roliño. Como podedes comprobar, o tamaño que queda é prácticamente o mesmo que o dun tampón, non é un tamaño maior. Para colocala unha vez dentro sí que se replega máis, queda aberta. E outra das formas que temos é doblando isto para dentro, así como se fora unha flor, e introducila desta forma. Vale? Tedes que ir probando un poquinho, pois a forma que vos resulte máis cómoda. Tedes que ir probando, vale? A min resulta moi cómoda desta última forma, pero para gustos, cores. Como vos digo, as primeiras veces é posible que teñamos fugas, as primeiras veces é posible que non as sepamos colocar ben, que teñamos que colocar a varias veces. A medida que a empreguemos, colleremos práctica e chegará un momento que nos resulte tan cómoda como colocar un tampón. A min a día de hoxe resultame tan cómoda ou máis cómoda que colocar un tampón. Como sabemos se está ben colocada? Ben, unha vez colocada na apertura vaxinal, a copa menstrual debe de quedar completamente aberta, con todos os bordes pegados á mucosa vaxinal. Entón, isto é o que temos que comprobar. Como facemos? Pois ou ben, tiramos un pouquichiño do pitorrito para comprobar que efectivamente está enganchada, podemos rotala para comprobar que efectivamente todos os bordes están pegados e se non para que se abra, ou podemos introducir un dedo na vaxina e comprobamos que efectivamente todos os bordes estén replegados. Cando a retiramos? A meirande parte das copas veñen preparadas para que as cambiemos cada 12 horas máis ou menos ou 10 horas, depende. Pero a miña recomendación é que se podemos as cambiemos cada 8 horas para evitar a proliferación excesiva de bacterias no contido da copa menstrual. Só hai un caso reportado de síndrome de shock tóxico que se asocie co uso de copas menstruais. Este síndrome, aínda que é moi infrecuente, é tremendamente grave e está asociado ao uso de tampóns. Como a copa, aínda que leva empregándose desde 1930, realmente no mercado está entrando agora, é posible que esta cifra aumente co paso do tempo. Aínda non hai evidencia para falar claro de si se pode asociar ou non ao síndrome de shock tóxico. De momento parece que non, pero é probable que cos anos sepamos si realmente se asocia ou non se asocia. En todas as copas menstruais debería de vir un manual no que se especificara cales son os síntomas do síndrome de shock tóxico, ao igual que ven no dos tampóns. Está ben que coñezades os síntomas, como vos digo, é algo tremendamente infrecuente, pero é mellor previr e saber detectar os síntomas a tempo. Así que xa sabedes, tanto se empregades tampóns como se empregades a copa menstrual, leede un pouquiño sobre o síndrome de shock tóxico e sobre cales son os seus signos de alerta. Como a retiramos? Para retirala só fai falta ter un pouco de cuidado e tirar do tallo hacia fora ata que a copa salga completamente da vaxina para posteriormente vaciala no váter se estamos na casa e lavala con auga e xabón neutro antes de volver a introducila, ou se estamos nun baño público simplemente vaciamos o seu contido no baño e limpiámola un pouco, se queremos, con papel higiénico, asegurándonos de que non quede ningún resto de papel higiénico pegado na copa e volvemos a introducir. Con iso é suficiente durante a duración da nosa menstruación. Ao finalizar a menstruación sería convinte que a fervéramos en auga, pois como vos explicaba ao principio, entre 5 e 8 minutiños con auga limpia sin ningún outro produto antes de volver a gardala.
e se teño problemas para retirala. Pois isto pasa o mesmo que cos tampóns. Basicamente o que hai que conseguir é manter a calma. Parece complicado, pero é que realmente se nos poñemos tensas, apretamos os músculos da vaxina e aínda dificultamos moito máis a salida, neste caso, da copa menstrual ou no caso dos tampóns. Primeira maniobra que podemos probar. Según está introducida, rotámola e moi probablemente consigamos sacala. Se non somos capaces, simplemente colocada dentro da vaxina, introducimos un dedo na vaxina e facemos forza sobre un dos bordes para que ao romper o vacío nos sexa máis doado retirala da vaxina. Se facendo todo isto non conseguimos que salga, podemos probar a facer forza cos músculos da vaxina, igual que faríamos con un tampón, para tratar de proyectala hacia fora e poder alcanzala cos dedos e tirar. Se aínda así non somos capaces de retiralo, como sempre, igual que se fora un tampón, acudimos ao noso centro de saúde máis cercano para que nos boten unha man e nos axuden a retirala. Como escollo o tamaño da copa menstrual? Como vos dicía, hai dous tamaños de copas menstruais. Neste caso, podedes apreciar que a diferencia é mínima. Este é o tamaño pequeniño, que é o que merquei para min esta semana na farmacia, e este é o tamaño grande. Como podedes observar, as diferencias son mínimas. En principio, escolleremos o tamaño pequeno se nunca tivemos fillos por vía vaxinal, se tivemos unha cesárea, por exemplo, ou se non temos fillos. E escolleremos o tamaño grande se tivemos algún fillo por vía vaxinal. De todas formas, nunha muller que teña o suelo pélvico débil ou que teña un sangrado moi abundante, é posible que ca pequena teña certas fugas. Nese caso, estaría recomendado pasar ao tamaño máis grande. E viceversa, se unha muller que de entrada cumpliría criterios para empregar o tamaño grande lle resulta incómoda a grande e ten moi pouquiño fluxo, podería probar ca máis pequena. Desventaxes principais que pode ter con respecto ao tampón, na miña opinión. Unha, que require entrenamiento. Isto, claro, nosotras prácticamente non nos recordaremos, pero cando empezamos a empregar tampóns estou segura de que tamén nos asustaba, nos parecía unha cousa rarísima e que tamén tivemos que aprender a utilizalos. Isto require outra vez que volvamos a aprender a utilizalo e a manexalo. E dous, que pode resultar un pouco raro o feito de ver a menstruación contida nun vasiño, porque estamos afeitas a vela sempre en algo empapado e pode impactar. As principais vantaxes que eu lle vexo ao uso da copa menstrual. Por un lado, non tens que andarte preocupando da cantidade de menstruación que tes. Cando utilizas tampóns, sempre tens que valorar que cantidade de menstruación vas a ter, e moitas veces non sabes se xusto nese día vas a ter moita ou vas a ter pouca. Podes correr o risco de colocar un tampón moi absorbente e que teñas pouco fluxo. Polo tanto, a sequedade que se xenera na vaxina faranos dano a hora de ir a retirar o tampón. E podenos pasar xusto o contrario, que coloquemos un tampón moi pouco absorbente, nos teñamos moito fluxo de menstruación e nos manchemos coa consecuente incomodidade de ter que ir cambiarse á casa ou estar incómodo durante unha serie de horas sin haber necesidade. Ademais, as copas menstruais só están feitas de silicona médica, a meirande parte delas, hai outras que están feitas de outro material, pero en calquera caso non inclúen outros químicos que sí que poden incluir os tampóns. É moi cómoda porque hai que cambiarse moitas menos veces que co tampón. Unha vez ben colocada, cando xa estamos acostumbradas a tela colocada, é prácticamente imposible que se nos presenten fugas ou manchados, incluso en que faigamos deporte e nos poñamos a facer o pino. E, por outra parte, un dos motivos máis importantes para min é que é moito máis ecolóxica e moito máis económica que os tampóns. Unha caixa de tampóns que ronda entre os 3, 4, 5 euros frente a unha copa menstrual que, como vos decía, a min esta costoume 30 euros, pero hai nas aínda máis económicas e pode durar ata 10 anos. Cando unha caixa de tampóns por regla, se non a gastas cerca dela, é un gasto constante mes a mes, cando isto, con comprala unha vez, durache durante 10 anos. Ademais, cada vez que empregas un tampón, telo que desbotar ao lixo xerando unha serie de residuos, por non falar a maiores dos aplicadores, que hai nos de cartón, pero tamén os hai de plástico, que son moitas veces descritos como máis cómodos, pero tamén xeran un impacto ambiental moito máis importante porque o tempo de degradación é maior. E vades a desculpar esta pérdida na calidade de imaxe, pero é que a miña cámara acaba de dicir caput e quería deixar subido este vídeo hoxe, así que vamos a acabar simplemente falando un pouco deses mitos que falábamos ao principio do vídeo. Non é verdade que non se poida utilizar cando non se mantiveron relacións sexuais previamente. O himen, a diferencia do que moita xente pensa, non é unha membrana que tapiza a entrada da vaxina. Se non teríamos un problema, porque non salirían os fluidos vaxinais. Presenta un orificio a través do cal sae a menstruación, saen os fluidos vaxinais en situación de normalidade, e a través do cal se introducen os tampóns ou, neste caso, a copa menstrual. De todas formas, aínda non mantendo relacións sexuais, tede claro que co feito de practicar deporte, de camiñar, de vivir, de medrar, ese orificio vai se facendo cada vez máis grande,
E é prácticamente imposible determinar se unha persoa é virxe ou non é virxe pola presencia ou non presencia dun orificio maior ou menor de himen. En canto a que si é unha cochada, iso é algo moi subxetivo. Na miña opinión, non é máis cochada que limpiar o cu despois de defecar ou despois de orinar. Sempre cando manteñamos unha hixiene de mans correcta, non supón ningunha diferencia con respecto a iso, a defecar, a orinar, é un fluido corporal máis. E de feito, da sangue que nosoutras liberamos é a única que se libera sen que haxa unha lesión de por medio. Esa é a do parto. Todas as demais provén de lesións. Nada máis pola miña parte. Se vos gustou este vídeo, por favor, dadelle a me gusta, compartide e pasadevos pola miña páxina para ler un pouquiño máis sobre temas relacionados coa matronería. Un saúdo e moitos bicos de leite.